setembro de 1955, Rosa Parks voltaba do seu traballo cando un conductor en un hombre branco que acababa de subir dixéronlle que se levantara do seu asento. Pero ela non cedeu. O simple feito de que unha modista negra se negase a ceder o seu posto a un pasaxeiro blanco en Alabama é por moitos considerado o movemento dos dereitos civis dos Estados Unidos. Non quedaba outra. Os negros iban detrás e os brancos diante, sin mezclarse. Se faltaba algún sitio para os brancos, os negros levantábanse e en paz, pero Rosa negouse. Esas eran as leis de Alabama dos mediados do século XX. Ela negouse, Rosa Parks, tiña 42 anos, estaba farta de ceder sempre. Foi un xesto de protesta. Dor chamou a policía e Rosa foi detida e multada con $14. Por desobedecer as leis do país. Pero a Rosa non pagou a multa, non a consideraba xusta e acabou no cárcere. As cousas empezaron a cambiar, pensaron que era un caso sin importancia. Rosa uniuse ao movimento dos dereitos de benestar dos negros. Non era máis que unha modista, cansada pola súa xornada laboral, pero o seu acto cheo de valentía iniciou un camiño sen volta. A comunidade negra deu un paso adiante e xa non tiña volta atrás. Cando morreu, foi a primeira persoa que tivo honores reservados a presidentes e grandes xefes políticos.